Hai moitos motivos polos que votar andar. E o máis importante de todos é que se non nos movemos, non sucede nada. Este domingo, máis de 70 colectivos sociais, culturais e políticos imos movernos polas rúas da Coruña para defender o noso porto, porque é o xusto, porque a Coruña non se vende. Porque o noso porto foi gañado ao mar para instalar empresas productivas e ser un motor económico, non un obxecto de especulación urbanística. E hoxe podemos empregar estes terreos para mellorar a mobilidade, para apostar polos equipamentos públicos. Porque queremos construir un modelo de cidade aberta ao mar, respetuosa co medio ambiente e pensada para as persoas. Porque temos o dereito a decidir que queremos ser e como queremos vivir. Por iso, este domingo, votamos andar. Agardámosvos.